Bueno, falamos dun final feliz, pero vai a susto. Imaginadevos ir nese veleiro, a Candorca atacando unha vía de auga, bueno, todos os ingredientes para que a cousa fose máis que tensa. 8:04 da tarde, falamos xa co patrón dese barco, con Gumersindo. Moi boas tardes, Gumersindo. Moi boas tardes. E o que estamos dicindo, non? A vos sorprendemos, porque é verdade que estabades informados da presenza de Candorcas, incluso planexastes a viaxe sabendo que podían estar, intentando afastarvos de certas zonas, e de repente a arremetida da Candorca foi brutal, non? Abrindo esa vía de auga. Sí, bueno, nos planificamos dentro dos medios disponibles, que son, bueno, unha serie de aplicacións, chamando a unha serie de mariñas, nos dirixamos a Ría de Noia, chamamos ao náutico de Muros, preguntamos si bueno, a cousa estaba tranquila, se tiñan algunha noticia dos últimos días e habían ido algún avistamento, nos dixeron que non, e, bueno, decidimos a ir, vindo que o último avistamento registrado é o día 24. Logo, nos evidentemente pensamos que, bueno, a Sorca xa estaría, pues, eso, indo para o norte, para o sur, donde estuvera, ¿no? Pero, bueno, nunca pensamos que, bueno, nesta situación nos íbamos a encontrar, sino nin de broma, se nos corría sair ao mar, ¿no? E máis nesta travesía. Curiosamente así, tal cual, o sea, avistamos as orcas a media milla, que son uns 800 metros, ao principio non tiñamos moi claro se era unha orca ou non, pero nunhos segundos que, bueno, o mar nos permitiu volver a alinearnos con oscilación de onde estaba, xa vimos que viña cara no, o sea, moita velocidade, nunhos segundos xa impactou, o sea, xa veu directamente a atacar, o sea, tomou o timón, deu un golpe, o que dixeche partido o timón, despois partido a limera, abriu unha vía de agua, e botou dentro co que de pouco tempo, porque solo ser habitual que se ensañen máis, pero, bueno, con nós estuveron 4 ou 5 minutos, bueno, pero, bueno. Bueno, Gumersindo, abondo foi como para que vos fixeran esa vía de auga no veleiro, que afortunadamente foi por riba da liña de flotación e de alguna maneira pudestes impedir na medida do posible que entrara máis auga e o veleiro afundise, non? Sí, foi pola liña de flotación, pero, bueno, moi preto da liña, vale? De tal maneira que cando viña o mar, cando viña a ola, pois entraban moitos litros de auga, pero, bueno, de unha forma controlable, porque sin presión conseguimos eso, taponala, bueno, na medida do posible, seguía entrando auga, pero evidentemente que as bombas da chique podíamos controlar a vía. Pero, bueno, cando fixeron o remolque, eso cambiou, porque aí xa estaba por debaixo da liña de flotación, porque co remolque a popa baixa. Claro, Gumersindo, fálanos precisamente dese momento do rescate, porque creo que xa chegaron varios medios, e como foi exactamente ese rescate? O rescate, a ver, é de agradecer moito tanto a Salvamento como a Guardacostas como a Guardia Civil, o sea, en todo momento estuvemos arropados para a súa parte, estuveron chamando en todo momento para saber que estábamos ben, avanzaron 2 embarcacións de guardacostas con 2 motobombas e 2 generadores para empezar a achicar auga, nada, nos instalamos inmediatamente. Inmediatamente xa tamén chegou o Salvamento Marítimo, bueno, empezamos a organizar o tema do remolque, enganchamos o barco a eles, a embarcación, estamos pero... Estamos vendo imaxes, Gumersindo, maravilloso. Claro, cando empezaron a facer remolque, aí xa empezou a entrar moitísima auga. O sea, as 2 bombas da chique non daban a chicalo. Empezou a subir moito nivel, falamos co patrón de Salvamento, tuveron que parar, unha persona de Salvamento subiu a bordo para valorar, evidentemente viu que aquilo estaba complicado e nos dixeron que tiña outra motobomba de superficie de gran caudal, e, bueno, dunha forma complexa conseguimos meter a bordo, porque era unha motobomba moi pesada e había moito mar, pero, bueno, cando metemos a bordo e puxemos as 3, con eso xa vimos que, bueno, que a situación estaba controlada, pero, bueno, se non fora por esa terceira bomba, a verdad, que moi probablemente a embarcación estuvera debaixo do mar. Agora, Gumersindo, pois toca tentar arranxar todos esos estragos das Candorcas, non? Sí, bueno, ese é o mal menor dentro do que cabe, o sea, evidentemente agora sí, non nos queda outra que reparar a embarcación, pero ese é o mal menor. A mí o que sí que me gustaría era enfatizar que, bueno, dentro do malo este é un mal material, o sea, un problema, bueno, que se resolve con cartos, como se suele decir, o que se resolve con cartos acaba non sendo un problema se se consiguen os cartos, pero moi probablemente isto acabe sendo as consecuencias, porque as orcas estaban ao lado da playa da Lanzada, o sea, claro. O momento que unha claro, no momento que confundan unha tabla de paddle surf ou un surfista, ou eu que sei, ou xa se meteron na ría,
ou unha pedaleta. No noso barco pesa 9 toneladas, logo en viste, aínda que moveu como un pañuelo, non estamos dentro, amarradiños e non pasa nada. Se o collen non sei, a xente nunha pedaleta ou nunha tabla de pádel sur. No, dende logo. Tremendo susto levastes, Gumersindo. Bueno, pois moitas grazas por darnos ese extenso relato maravilloso e como dís, hai cousas que se solucionan con cartos, aí quedou, o susto foi tremendo, pero vos, os tres, estades perfectamente Sí, ben. estamos. Grazas por estar connosco aquí no Hora Galega. Bueno, pois veña, un saludiño, gracias a vos, chao, chao, chao. Pois imos falar tamén de outras consecuencias que teñen as